Hola a todos, estamos en terra de gaiteiros con mayúsculas. Estamos en Soutelo de Montes. Sin embargo, hoxe non imos a falar especificamente de gaiteiros, senón de gaiteiros e acordeonistas, porque parte dos nosos protagonistas de hoxe criáronse musicalmente naqueles salóns de baile que xurdiron por esta zona e en todo Galicia alrededor dos anos 40. Eran festas diferentes, bailes diferentes, e hoxe imos intentar achegarnos a esas festas e aos protagonistas, que son os diplomáticos do acordeón. Se queredes botar un baile. Esta é terra de montes. Estamos a máis de 600 metros de altitude, vai un frío que pela. Pero que mellor para expelir o frío ca música. Diso imos falar hoxe, da música e dos músicos desta terra dura, empezando polos grandes gaiteiros. Os máis coñecidos, os de Soutelo, que xa nos anos 20 gravaban discos e daban concertos por América e por Europa. Foi unha época daurada que rematou cando chegou a guerra e as súas penurias. Os gaiteiros volveron á casa e tiveron que reinventar o xeito de vivir. O máis popular deles, Avelino Cachafeiro, ca súa irmá Isabel, abriu un cine e un salón de baile, o famoso Changüí. Cantas noites de pasobrobles e chachachás. Daquela os salóns de baile causaban furor e só no concello de Forcarei había outros dous, a Sala Cachafeiro e o Paraíso, que aínda existe e que competían co Changüí. Había que ter os mellores músicos e para iso nada mellor que educalos na casa. Custaban menos e non fallaban nunca. Antes de aprender a falar, os nenos destas familias aprendían a tocar. Así medrou unha xeración de músicos que un día, a mediados dos 90, gracias a unha proposta de Mercedes Peón, se xuntaron para tocar xuntos e para formar un dos grupos máis especiais dos que levamos coñecido, os Diplomáticos do Acordeón. E o paxaro cando chove meto o rabo na silveira. E o paxaro cando chove meto o rabo na silveira. E así fan as boas mozas cando non hai quen as queira. E así fan as boas mozas cando non hai quen as queira. Maruxiña, dame un bico que che hei de dar un pataco. Maruxiña, dame un bico que che hei de dar un pataco. Non quero bicos dos homes que me cheiran o tabaco. Non quero bicos dos homes que me cheiran o tabaco. Amence en Soutelo. Avelino e Bautista, bisobriños do famoso gaiteiro, sempre viviron ligados á música. Levan a posta como unha peza de roupa, non poden vivir sin ela, pero dela tampouco, así que hai que traballar. Ambos son taxistas, e ser taxista nesta zona é casi unha multidisciplina. Ahora normalmente pois os pueblos cada paso aquí estánse quedando despoblados. A xente que hai, a maioría é jubilada, xente anciana. Moitas veces nós, aparte de facer de taxistas, temos que facer tamén de guías, de enfermeros, todo eso. Daquela había cada canción, eso era chachi, oír cantar estas mullerías que había aquí neste lugar. E nós éramos pequeniños e aprendendo con elas a cantar. Dous máis, dous máis. Joaquín, o cantante dos Diplomáticos, bota de menos os tempos nos que a xente cantaba, tempos que seguen vivos na memoria e nos ollos de Pilar. Esta muller é a sogra de Paco Cachafeiro, un dos acordeonistas. Paco foi un deses nenos criados na música dos salóns de baile. Era de seu pai. E cando el medrou, e tamén foi pai, repetiu a técnica e acabou por formar un grupo cos seus fillos, os Sonis. Pero os nenos medraron, casaron e o grupo desfíxose. A vida cambioulle, pero a música segue aí. Nunca se vai das súas vidas, nin da de Paco nin da de Toño. El empezou a tocar en Madrid. Alí estudiaba electrónica e imitaba aos seus ídolos, os Beatles. Pero hai 7 anos propúxose un novo reto, aprender a tocar o acordeón. Fíxoo e hoxe é un dos diplomáticos. Igual que Paco, irmán de Avelino e de Bautista. Tamén se dedica á electrónica, tamén é diplomático e tamén sofre de adicción á música. Toca o baixo e a gaita en varios grupos. Fillo do gaiteiro de Sorribas, Moncho adora o acordeón. Malia que agora traballa con materiais de construcción, el segue soñando con facer renacer o paraíso e convertelo outra vez nun gran salón de baile, como o que tiña seu pai. Quizáis o consiga, quizáis algún día toquen nel algúns dos seus netos, a outra paixón de Moncho. Falando de paixóns, a de Jesús seguen sendo as mesmas, a gaita e o acordeón. Viviu en Asturias 45 anos. Foi reloxeiro até que chegaron as pilas e se acabou a precisión. Segundo el, calquera pode cambiar unha pila. Agora prefire o nácar dos acordeóns e cando ve un non pode resistirse. Mércoo, arránxoo, mímoo e incorpórao á súa magnífica colección. Tes unha colección de acordeóns? Sí. Impresionante. Cantos tes? Bueno, en total sobre 120 ou 130 teño. Pero eso son moitos cartos aí metidos, ou non? Pois, o sea, por eso ando sin unha perra sempre. Porque todo vexo un acordeón que me gusta, pumba, ala. E a familia que di? Que estou un pouco chiflado. Un pouco chiflado. O acordeón realmente é un instrumento magnífico, porque é un instrumento que pode facer casi o traballo dunha orquesta, no? Ten a parte melódica, a parte de acompañamento, se pode cantar tamén. O acordeón é un instrumento moi importante aquí soupéronlle sacar ese rendimiento para, xa digo, para rendir en todas estas salas de baile que tan de moda eran nos anos 40, 50, 60. Ti empezaches a tocar, Jesús, con 7 anos. Bueno, empecé a tocar 7 anos o bombo. O bombo. O bombo. Despois pasei a tocar o tamboril. Despois toquei a gaita. E despois empecé co acordeón. Eu son acordeonista antes de nacer. Porque resulta que a miña abuela Isabel, que era unha irmán dos gaiteiros, tiña un salón de baile, e claro, e os acordeonistas que viñan tocar, pois faltábanlle ás veces, tiña o salón cheo de xente, faltábanlle. E dixo que o primeiro neto que lle nacera, que iba a ser acordeonista, que iba a aprender a tocar o acordeón. E claro, tocoume a min. Despois, aparte do acordeón, pois necesitábase a batería. Entón, eu, como fun o segundo, pois tocoume a batería. Bueno, eu máis ou menos fun buscando outro instrumento para montar algo de grupo. Miña nai me poñía debaixo do mostrador a dormir, eh? Entonces, toda unha noite alí debaixo do mostrador, mal sea que non colleras unha nota polo oído. Pero ti empezaches tamén moi noviño. Home, eu empecé a tocar o bombo con 7 ou 8 anos. Eu sei que un día, indo por Forcarei, levou un sustazo. Tiña 7 anos ou así. Sí. Cóntame. Eu daquela tocaba, bueno, Jesús, o que toca ahora con nós, tocaba a gaita. Daquela acompañábamos os gaiteiros, acompañábamos aos xigantes. Entonces eu non quería ir porque tiña medo. Empezamos alá onde ao cuartel da Guardia Civil a tocar. Eu viña tocando o bombo e nunha destas veu un cabezudo, asomoume así a cabeza. Bautista veu os xigantes aquel, tira coa maza e co bombo, marchou correndo po pai, pa xunto do pai e deixounos alí a miña máis Abelino tocando solos. Ganoulle medo. Era moi noviño o Bautista, tería 7 anos ou unha cousa así. Nos primeiros sustos, nas primeiras risas, no primeiro traballo, nos primeiros amores. Sempre a música. Para eles tocar é case como respirar, naceron sabendo como se fai. Toda unha vida de experiencia dá para moito, para aprender centos e centos de pezas, para cantar infinidade de letras, para facer soar ducias de ritmos. Ese é o tesouro dos diplomáticos. Toda unha vida de música, por riba de calquera cousa, ou ao lado de calquera cousa. Este é o local noso do grupo dos Chiquis, donde nós pasamos aquí grandes tardes e grandes días ensaiando. Un grupo que estaba formado nos anos 60 e que retomamos outra vez fai 15 anos. Toco a guitarra, despois toco os teclaos, tamén toquei o trombón nunha orquesta, o que pasa que agora o trombón aquí neste grupo non pega. E despois tamén toco algo de percusión, toco baixo, bueno. En fin, de todo un pouco, porque o meu hobby preferido é a música. Porque toco en varios grupos de música tradicional de aquí da terra. Ademais tocamos os Chiquis igual para que a música de antes que facemos, pois, todo tipo de música dos anos 60. Non tocamos música de ahora nada. Gracias.. Bueno, a música sempre tuvo unha importancia tremenda a nivel social, como reunión da xente xoven. Durante unha época, xa digo, eran comuns os seráns que chamaban, pero eso foi pasando un pouco ao olvido e apareceron outro tipo de circunstancias e apareceron as salas de baile, onde xa, pois, xa non se tocaba coa pandeireta, o pandeiro, a gaita, sino que se impoñía outro tipo de instrumentación. Aí apareceu o acordeón, concretamente nesta zona. Contádeme como eran aquelas festas dos salóns de baile. Aquilo era fora de serie. Bueno, outro ambiente total de que non había luces, era un baile normal, despois igual se facía un baile cunha batería e un acordeón toda a noite. Unha Toda a noite hasta que hora? Hasta as 2 da mañán, que era cando daban o permiso. Houbo zonas que ibas e no mismo baile permites. Quitaba ya a mozo que estaba bailando. O permites era o que ti estás bailando con un mozo e viña outro? Levábache e deixábate quedar. Que máis ou menos procuraba as últimas pezas de bailar coa moza que quería ir acompañala á casa. Que non era... Toda a noite se cadra estaba con outro, pero ao final procuraba as últimas pezas de pescala. Sabes? Daquela Guardia Civil, pois, había chivatazos e desfacíanche os bailes, porque ao mellor non tiñan permiso legal para facer os bailes. Collía unha fuente desas grandes e enchía de costilletas e bistés, e viña a Guardia Civil e enchía, se ben cheo ali, e ala, despois viña a bailar hasta as 3 ou as 4 da mañá. Que era o changüí? Cóntalle á xente nova que nos está vendo que era o changüí. Pois o changüí era un salón moi grande que tiña moito aforo. E aquí os días de feira aquilo abarrotábase. Era daquela os bailes moi bonitos, non son desos bailes que hai agora de chimpún, chimpún, chimpún. Tocaba jotas e muiñeiras, tangos, pasodobles, chachachás, o que fora un ballao, e bailaban todos, había máis sabían no bailar, home, máis ou menos, non? Pero bailaban moi ben a xente daquela, moi ben, todos ademais. Vías cabezas nomais. Sí, había días, eran o salón ten 25 de largo por 12 de ancho. Era o que era, non había máis. Despois había un sitio, un palco, que chamaban o Galiñeiro, que era pa onde iban as nais das rapazas. Ah, viñan cas nais. Sí. Ah, e había que deixalas entrar gratis. As nais? Sí, viñan unha miña avoa, Isabel, eu non, Non entraban as se nais, non che trae o filla, non o próximo día entraban ao baile. E claro, había que... Elas eran as que lle gardaban os abrigos, as botas, os tocos, o que traían daquela, de inverno. Traían zocos e deixábanllos as nais claro, guardados. Claro, guardados aí enriba, os abrigos. Non se vían as vellas, víanse unha morea de abrigos diante delas. Víase, era un palco que tiña de madeira, non se vían. Pois cando estaban bailando e marchaba a luz del galiñeiro, parecía un campo de concentración por focos. Pero había... Era onde estaban as vellas. Chamaba o campo de concentración. Traía os focos, viñan das aldeas, non? E pa vir das aldeas de noite, marchar de noite, andaban co foco, non? Entón, cando marchaba a luz, as vellas andaban cos focos mirando a ver que pasaba. E de onde viñan os focos? Acórdache o que tiñan aqueles focos? Eran, levaban cinco pilas daquelas grandes, desas grandes que sí. Viñeron de Alemania os focos, viñan dos emigrantes. Que lle mandaban a proceso para iso, pero era así un bicho foco que quedou, bueno. Porque no has de saber que te amo, vida mía. Porque no has de decirme si funde tu alma con el alma mía. E ao ser músico ligábase máis ou non? Moito máis. Ah, sí? Sí. Eu, sinceramente, me gusta ser, pero diante do meu palco sempre había algo, sempre. Sinceramente. Importa si después me ves llorando un día. Cantas veces namoraches a unha moza con un acordeón? Non sei. Ah, tantas, tantas, va. Non sei. Mira como di Avelino, así, así. Pois sí, porque ibas a tocar a un sitio desos e a primeira mirada que botabas de aquela gústame. Baixabas pa baixo e xa te estaba esperando. Si acaso me preguntas, diré que te quiero mucho todavía. Llevábamos todos máis menos, uns máis e outros menos. Sí. Se vive solamente una vez, hay que aprender a querer y a vivir. Nin moito nin pouco, pero máis moito. Máis moito, non? Toño, ligaba máis o cantante ou non? Naquelas festas dos salóns. Cada un facía o que podía, non? Andábamos. Eso non o dudo. Daquela non podíamos facer moito, oixes. Por qué? Non vos Porque deixaban? andaban as vellas detrás de nós cunha centella. Porque la vida se aleja y nos deja llorando quiniela. O mal era cando era o día da feira que viñan todas. Claro. Aquel era o problema. Aí había leña, había. Ai, como que había leña? Había follón entre elas porque, claro, xuntabas dúas ou tres, claro. Aí xa pelos entre elas. Pero non cho creo. No, crees, claro, crees, porque despois entre eles tamén había estaca. Ibas a Castrelo, mellor Había tiñas follón. unha, ibas a Folgoso tiñas outra, ibas En cada a puerto, Cachafeiro, en cada puerto su Despois o día 5. O tema dos puertos, non? Erades uns pillabáns, eh? No. No quiero arrepentirme después de lo que pudo haber sido y no fue. Quiero gozar de la vida teniéndote cerca de mí hasta que muera. Muchas gracias. Guau. Guau. Joaquín, o cantante debía ligar. Pa min é un orgullo e aparte de pa seguir coa pasión que sinto pola música. Deu paso aquí no ensaio como estuvera nunha actuación, na mellor actuación que me poidan poñer diante. Eu xa vou pa casa pois contento. Todos os días, abro o almacén ás 8 e hasta as 8:30 teño un concerto pa min solo. Teño un rapaz aquí traballando e dime, xa estás aí outra vez? Dixo, non te queixes que tes música en directo. Todos os días, eh? Pasámoslo ben, vamos ensaiar e despois vamos comer alí unhas chichas. Antonio Molina, Manolo Escobar, Pepe Blanco, que eres eses grandes artistas. Gustábame, sempre me gustou moito o canto a mí, sempre, sempre. Matando un pouco o bicho, porque os músicos profesionales é o que nos pasa. Ao deixar as orquestas e grupos e tal, despois temos que matar algo o bicho con algo, porque a música nunca se acaba. É o que máis me gusta, tocar. Un solo podes facer moitas cousas, pero necesitas facer unha cousa máis grande e máis bonita, necesitas ter uns compañeros e amigos. E ao final xuntámonos todos hasta que vayan faltando como algún xa que marchou. Pero bueno, detalles que hai na vida, aquí non vamos a quedarnos. Son todos uns músicos de unha calidad excepcional que reciben por herencia pois unha vinculación coa música a través das anteriores xeneraciones. O meu foi unha vocación. Eu son madrileño de sempre, e non teño ningunha vinculación familiar con Galicia ni nada desto. En certa ocasión conocín a gaita e lle vin as posibilidades que tiña. Entón, parecíame un campo moi bonito e decidín lanzarme. Eles enchen un escenario. Suben ao escenario, son capaces de realizar pois unha música que á xente lle gusta, porque ten unhas connotacións populares de arraigo e ademais realizadas con unha maestría, porque como decía antes, dominan os instrumentos. Eso é o que poden aportar eles, unha proximidade coa xente que os está escoitando. Unhas veces pasámoslo ben, outras veces levamos cada rabia porque discutimos alí como acaso. Todos, un por H e outro por B, algunhas veces salimos dali e non falamos uns cos outros siquiera. Sempre hai, ao ser maiores, pois, un porque cansa e outro porque... Pero bueno, a veces pasámoslo ben. Entre músicos sempre hai tiras e afloxas, sempre hai moitas discusións, pero en todos os grupos, non hai só. O nombre andaban buscando e xe, bueno, como nos queremos tan ben, pois, a ver se me entendes, yo, os diplomáticos, solo nos falta berrar no palco. Non somos do montón, nin dos máis malos, nin dos mellores. Somos do Pois a mí medio. gustádesme, a mí gustádesme. Hola a todos, estamos en terra de gaiteiros con mayúsculas. Estamos en Soutelo de Montes. Sin embargo, hoxe non imos a falar especificamente de gaiteiros, senón de gaiteiros e acordeonistas porque parte dos nosos protagonistas de hoxe criáronse musicalmente naqueles salóns de baile que xurdiron por esta zona e en todo Galicia alrededor dos anos 40. Eran festas diferentes, bailes diferentes, e hoxe imos intentar achegarnos a esas festas e aos protagonistas, que son os diplomáticos do acordeón. Se queredes botar un baile. Esta é Terra de Montes. Estamos a máis de 600 metros de altitud. E vai un frío que pela, pero que mellor para expelir o frío ca música. Diso imos falar hoxe, da música e dos músicos desta terra dura, empezando polos grandes gaiteiros. Os máis coñecidos, os de Soutelo, que xa nos anos 20 gravaban discos e daban concertos por América e por Europa. Foi unha época daurada que rematou cando chegou a guerra e as súas penurias. Os gaiteiros volveron á casa e tiveron que reinventar o xeito de vivir. O máis popular deles, Avelino Cachafeiro, ca súa irmá Isabel, abriu un cine e un salón de baile, o famoso Changüí. Cantas noites de pasobobres e chachachás. Daquela os salóns de baile causaban furor e só no concello de Forcarei había outros dous, a Sala Cachafeiro e o Paraíso, que aínda existe e que competían co Changüí. Había que ter os mellores músicos e para iso nada mellor que educalos na casa. Custaban menos e non fallaban nunca. Antes de aprender a falar, os nenos destas familias aprendían a tocar. Así medrou unha xeración de músicos que un día, a mediados dos 90, gracias a unha proposta de Mercedes Peón, se xuntaron para tocar xuntos e para formar un dos grupos máis especiais dos que levamos coñecido, os Diplomáticos do Acordeón. Amence en Soutelo. Avelino e Bautista, bisobriños do famoso gaiteiro, sempre viviron ligados á música. Levan a posta como unha peza de roupa, non poden vivir sin ela, pero dela tampouco, así que hai que traballar. Ambos son taxistas e ser taxista nesta zona é casi unha multidisciplina. Ahora normalmente pois os pueblos cada paso aquí estánse quedando despoblados. A xente que hai, a maioría é jubilada, xente anciana. Moitas veces nós, aparte de facer de taxistas, temos que facer tamén de guías, de enfermeros, todo eso. Daquela había cada canción, eso era chachi, oír cantar estas mullerillas que había aquí neste lugar. E nós éramos pequeniños e aprendendo con elas. A cantar. 2 máis 2 máis. Joaquín, o cantante dos Diplomáticos, bota de menos os tempos nos que a xente cantaba, tempos que seguen vivos na memoria e nos ollos de Pilar. Fan as boas mozas cando non hai quen as queira.